Hola, que tal? Moi boa tarde. A todas nos encanta ter uns tomatazos na nosa horta, pero o tomate é unha planta que pode coller varias enfermedades. Aquí, sobre todo, o que máis lle ataca é o mildio. E se enferma, é casi imposible de recuperar. Así que, de sempre, de toda a vida, o mellor ataque é unha boa defensa. Hai que prevenir a enfermedad. Eu quero vos dar todos os consellos que eu sei, que teño da miña man, para vos intentar axudar a ter unhas plantas de tomate sans. En que sí? O primeiro e máis importante é conocer, é reconocer o noso enemigo, canto antes, para poder combatilo. O mildio é un fungo que pode sobrevivir en estado latente, como dormindo, incluso dun ano para outro na terra, pousado. Son unhas esporas que poden vir polo aire tamén, ou poden atraer os paxaros, ou pode vir de moitas maneiras para a nosa horta, pero tamén pode ser que xa o teñamos dun ano para outro. E, en canto as condicións lle son óptimas, volve como a resurgir, a rebrotar. Esas condicións son unha temperatura e unha humedad máis ou menos estables, que é o que nos está pasando este ano. Bueno, é o ano pasado tamén, pero este ano un pouquinho máis complicado, porque nin tivemos chuvias no inverno, nin tivemos unha primavera con moitas chuvias, tivemos máis ben demasiado sol, e estamos tendo un verán tamén inusual, porque as temperaturas non aumentan. E temos humedade e chuvias de vez en cando, e iso aos fungos vaille genial, pero sobre todo o mildio vaille de perlas. Está na súa salsa. Un dos mellores tratamentos preventivos que temos para botarlle as tomateiras é o cobre. Hai distintas formulacións de cobre e terías que mirar cal é a máis axeitada para o teu clima, para onde, o clima que teñas na túa horta. E hai que confiar nos fabricantes e sempre seguir as instruccións de uso. Normalmente hai que darlle cobre pois cada 15 días. Ou así. Mentras as plantas son pequeniñas, supónse que na primavera, que é cando as condicións son óptimas para o mildio, é cando lle podemos botar o cobre. Pero supónse que no verán as temperaturas terían que aumentar hasta os 30 grados e daí para arriba. Pero este ano non é o que está pasando. Aquí non chegamos aos 30 grados nin ás 2 da tarde. Entonces, as condicións siguen sendo demasiado óptimas para o fungo este. Non pasamos de 25 grados, polas noites baixan as temperaturas hasta 10, a humedad sigue sendo altísima, e non podemos seguir botando cobre nos nosos tomates cando xa temos así os frutos. Porque o cobre pode ser un aliado moi bo, pero cando vamos a coller fruto, por moi ecológico que non lo queiran vender, o cobre, unha vez que se lle bota o tratamento, hai que esperar 15 días antes de poder colleitar ningún fruto para comer. Entón, eu, mentras son pequenos, boto yo o cobre cada 15 días, ou 15 ou 20, depende de como vai indo a climatología. Tamén che boa verdad que non todos as clases de tomates teñen a mesma resistencia a este tipo de fungo ou a outros fungos que podades ter ou outras enfermedades. Hai algunhas clases de tomate que son máis resistentes a esta enfermedade, por exemplo, o raf, o tomate pera, son máis resistentes. E aquí temos un par de clases de tomate, que é o negro de Santiago e outro que non me acorda como se chama, que están como máis adaptados, digamos, á nosa climatología. Entón, á hora de escoller o tipo de tomate que vamos a plantar, temos que ter en conta a súa resistencia
a climatología e aos fungos. E vamos alá con un listado de cousas así rápidas para evitar o mildio. O primeiro, cando plantamos os tomates, non nos podemos chalar á hora de fertilizar e abonar o terreno onde vayamos a plantalos, cuidado co nitrógeno, con abonos ou fertilizantes que leven demasiado nitrógeno. Eu que sei, con esterco de animal, ou ceniza de madeira, ou borra de café. Non chalarnos, porque o tomate sí que lle fai falta fertilizantes, pero o exceso de nitrógeno vai a provocar que as plantas sexan vulnerables ao acoller o mildio, e o que vai a provocar tamén o nitrógeno é que teñamos unhas plantas con moitísimas follas, cheio de follas exuberante, pero moi pouquiñas flores e, en consecuencia, moi pouquiños frutos. A segunda cousa é que non podemos plantar moitísimos tomates xuntos. O tomate ten que estar separado, isto é, sí ou sí. As plantas de tomates teñen que estar separadas entre sí, como mínimo medio metro, unha da outra. E se facemos como varias filas de tomates, entre unha fila e outra ten que haber polo menos tamén un metro de separación, porque as plantas de tomate necesitan estar aireadas. Isto é para evitar que a humidade se manteña na planta, non? Por exemplo, aquí rocía moito pola noite, provoca humidade, pola mañán as ervas están molladas, non? Entón, se hai demasiado follaje, aí no medio vais a formar como un vapor que non vai a ser capaz a secar o calor do mediodía. Entón, canto máis separados estean os tomates, para pola aireación, moito mellor. E por esa mesma razón, unha aireación adecuada, cando vayan medrando, hai que ir quitando as follas vellas, se vemos que bota demasiados fillos, quitarlle tamén algún, é moi importante tamén entutoralos, o sea, poñerlle unha vara ou poñerlle fío ou como queirades vos, amarralos para que estean ergidos dereitos e teñan máis posibilidades de secar. É unha das plantas que hai que rejar mellor pola mañán moi cedo, e rejala sempre por abaixo, o sea, na raíz, mollarlle a terra, non mollar as follas dos tomates. Si podemos evitar non mollalas, moito mellor. E por que rejar mellor a mañán e non a tardiña? Porque se colle a posibilidad de que lle mollemos algo o tronco e algunhas follas, se despois de rejar resulta que ven o mediodía, dálle tempo a secar. Pero se rejamos pola tardiña e o mollamos e resulta que ven despois a noite, pois vai aguantar húmedo demasiadas horas. E se esa noite fai tamén calor, pode che coller o mildio en dous ou tres días se pillar a planta. Para os tomates, bueno, para casi todas as plantas do mundo mundial, pero para os tomates en particular, é moi importante que o sustrato, que a terra, estea sempre húmeda e que non teñan como períodos de sequía, que os teñamos secos. Porque é unha planta que se resinte bastante de contado e despois tarda en recuperar. Entón, os nutrientes que necesita unha tomateira, posiblemente se os teñamos na terra, ou se abonamos ao principio cando os plantamos, posiblemente se lle chegue co que ten. Pero para que unha terra sea fértil, o principal é que a terra sexa húmeda constantemente. Entón, é mellor rejalos moi pouquiño cada día ou cada dous días que rejalos moitísimo unha vez á semana. Si o sitio no que tens plantados os tomates lle dá o sol, por exemplo, todo o día, e a terra está como pelada, non lle tens nada plantado por debaixo, é aconsellable que lle botes algún tipo de cobertura, que lle poñas non sei, por exemplo, follas de bardana ou de consuelda ben picadiñas, e facerlle como se fora un acolchado para axudarlle a manter a humedade. Eu, para axudar a manter a humedade, poñolle pequenas plantas que sei que non lle van a facer competencia nin polo espacio,
nin nos nutrientes, o sea, que non lle van a comer os nutrientes que lle fan falta ao tomate. O que fajo é poñer unha espinaca que teño eu, que é como rastrera, que ocupa o chan, pero solo ten unha raíz, non é unha planta que coma demasiado para ocupar sitio. Entón se lle manteño a humedad cunha planta viva. Si queremos poñer plantas entre os tomates que non vayan a competir con elas, podemos optar por tajetes tipo clavel chino, que son baixiñas, plantas que sean baixiñas. O prisel favorece tamén bastante, vai a atraer tamén polinizadores. Ou unha planta tipo cosmos, que as súas follas son tan finiñas que non lle ocupan lugar e as súas flores son moi atrayentes. Os tomates teñen, digamos, como dous tipos de crecemento. Un é o crecemento expansivo, que é o tamaño que vai a ter o tomate, e despois chega un punto que non medra máis, e despois ten como o seu crecemento madurativo, non? Que é cando empeza a madurar. Cando un tomate empeza a estar amarillinho, que non está tan verde oscuro, bueno, esta variedad, claro, porque estou pensando no mar azul, que se non se vai a puñer amarillinho, vai virando como a rojo, pero bueno, a variedad que son tomates rojos, cando empezan a estar un pouquinho amarillos, xa os podemos quitar da planta, porque non van a medrar máis. Poden madurar exactamente igual no fruteiro, porque son o tipo de plantas que se chaman climatéricas, que son frutos que maduran cando se collen da planta, siguen madurando sin a planta. E o tomate é un deles. Así que, se queredes quitarlle o exceso de tomate, se tuberades moitísimo, só os podedes quitar cando estean amarillos. Eu que sei, non vale de nada, pero descargades a planta e quitadeslle un pouquiño de estrés. Unha vez que xa están así os frutos, eu deixo de botarlle cobre. Porque, bueno, direivos tamén que hasta fai uns anos, fai como 3 ou 4 anos, eu non usaba nin cobre nin azufre para tratar este tipo de fungos, porque o clima me axudaba moito. Chegaba o verán e había unhas temperaturas adecuadas e o fungo non proliferaba ben e eu mantiño a raya. Entón, cal é a miña alternativa para manter agora, a partir de agora, as plantas sans? Pois eu uso leite con bicarbonato potásico. As proporcións para preparar o leite para botarlle aos tomates serían 2 partes de leite e 8 de agua, por exemplo, en un sulfatador, en un dispensador de 1 litro, e unha cucharada de bicarbonato potásico, porque o bicarbonato sódico contén outro tipo de sales. Non sei moi ben cal é a súa formulación, pero desde logo non é o mismo que sea o segundo compuesto, sodio, que é o potasio. O potasio é un macronutriente que necesitan as plantas. O sodio non. O sodio é un micronutriente que non fai falta aportarlle. Só teñen a agua, por exemplo, xa tería o sodio suficiente que lle fai falta a planta. Así que o bicarbonato potásico é excelente. Ao mellor non é tan bo de conseguir porque a xente botalle man o sódico, porque vai no supermercado, é como máis fácil de conseguir, pero se preguntades por aí, eu encontrei nun almacén destes que venden sementes, é así. Se preguntades, conseguídelo. O precio do bicarbonato potásico é incluso moito máis económico que o bicarbonato sódico, porque un botiño así de bicarbonato sódico pode che valer 1 euro ou máis en un supermercado, e o bicarbonato potásico eu comprín por 2 euros 1 quilo del, e teño aí para años. Entón botámoslle a cucharadinha de bicarbonato potásico, ou as 2 partes de leite e 8 de agua, mesclámolo todo moi ben e damoslle as plantas. Hai que ter en conta que ao ser un remedio, digamos, caseiro, non é tan eficiente
como algo que químico, non? Como é o cobre, por exemplo. Entón hai que ter en conta que, aínda que eu che dixa que yo tes que votar un día sí e un día non, hai días que yo hai que votar a diario, porque si fai moita humedad, pois deberías de vir a votar de outra aplicación extra. Si, por exemplo, despois dunha chuvia, xa yo hai que vir a votar, ou se hubo unha noite como húmeda, aínda que non fose con chuvia, tamén yo hai que votar. O sea que o remedio do leite co bicarbonato funciona, pero hai que ser moi constante, porque como te saltes unha dosis ou, non sei, de repente un fin de semana non lle botastes porque estuveches ocupada, podenseche marchar. Pero podes vos asegurar que funciona. Eu xa che dixo, hasta fai, non sei, 3 ou 4 anos, era o único que trataba eu os meus tomates. E funcionaba. E agora o clima non me axuda nada e teño que botar man do cobre ou do azufre. E cho que hai? Bueno, que non vos falín nada do azufre, pero o azufre sí que é un produto natural que se encontra así na naturaleza. O sea, un polvo amarillo que se encontra así na naturaleza. E sirve para cubrir outro tipo de funjos, pero non o mildio. É moi bo, por exemplo, para o oídio, a rolla tamén, creo, pero para o mildio non é moi bo. Pero bueno, para outro tipo de cousas como as calabazas, os calabacins, esas cousas sí que lle vai moi ben tamén o cobre. Pasa o mesmo que o cobre, o azufre, dixo. Pasa o mesmo que co outro. Hasta fai uns anos non necesitaba utilizalo. Pero é que este clima oblíjame. Hai outro tipo de remedios caseiros que tamén funcionan. Como son, a min gustame o purín de ortiga, se fixastedes purín de ortiga, pois tamén se lle pode dar da mesma maneira. Unha vez que está feito, hai no que diluir unha parte de purín e 9 de agua, iso pois botarlle tamén aos tomates, como tratamento de choque 2 ou 3 días seguidos, e despois espacialo pois en 1 ou 2 veces á semana. Tendes que ir mirando tamén o que lle vai facendo falta. Ou tamén purín de cola de cabalo. É a verdade que teño moi pouquiño mildio nos tomates, pero en algunha folla sí que teño. Quero volo enseñar para que aprendades a reconocelo. Pode aparecer así nas follas. É como un necrosamento da folla, marrón, que empeza cun halo tamén así como amarillento, e que fai que a folla escache. Esta plantiña, por exemplo, que é máis pequena, está un poquinho máis afectada. Vedes que aquí nestas follas, ten aí en 3 follas, pero isto non ten moito problema. O problema sería se o tallo tamén estuvera afectado. Isto vou vos a dicir como se sanea, e esta non tería moito problema. Tamén é verdad que existen tratamientos curativos que son moi potentes, pero bueno, se vedes que están demasiado afectadas as plantas, que non teñen o tallo aínda tampouco moi afectado, porque senón pouco hai que facerlle, e queredes salválas, aínda tendo tomates, podedelas sanear, quitarlle todo o enfermo e botarlle un tratamento curativo, que sí que os hai. Seguides as instruccións do fabricante ou de quen volo venda, e podedelo intentar antes de ter que arrancar toda a colleita. Si ten pouca enfermedad, o sea, solo nas follas ou en algunhas flores, que tamén pode ter, o que facedes é cortarlle as flores polo san, sempre, pola parte de atrás, e darlle o tratamento, por exemplo, con leite bicarbonato, potásico, durante 2 ou 3 días seguidos. E despois podedes espaciar, se vedes que vai mellor, podedelos espaciar a 2 veces á semana, por exemplo. Pero, xa dixo, vai a depender moito do voso clima, porque se é un clima
é máis húmedo ou que lle chove máis a menudo, despois de cada chuvia se lle hai que dar sempre, antes de que empece a salir o sol. senón, pois eso, espacialo os días que vos vayades vendo que lle vai ben. Entón, vou a sanear un pouquiño as miñas plantas. Que vos iba a dicir? As follas todas que lle quitedes con enfermedad de mildio ou de oidio a calquera planta da horta, nin se vos ocurra botala a unha composteira nin nunha esquina da horta. Iso é como facer un fervedoiro de funjos, porque, como vos dixen, son capaces a hibernar dun ano para outro. E o que facedes é facer unha fábrica de funjos. Hai que coller as follas e desfacerse delas, o mellor é queimalas. Cando saneemos un tomate, se vemos que unha parte da folla está dañada, non seamos rácanas e cortemos por aquí. Hai que cortar a folla enteira. Sempre, sempre, sempre que podemos unha planta ou que lle arranquemos os seus frutos, sempre mellor cunha tixeira, porque non é o mismo facer un corte limpo, que isto tarda menos a planta en ser capaz a cicatrizalo, que facerlle así. Porque dañamos máis, deixamos como máis difícil para a planta poder cicatrizar esa ferida. Mellor sempre cun corte limpo. Esta semana intentarei facervos un vídeo de como eu fago exactamente a mezcla do preventivo para botar de a partir da jora, co leite, quero dicir. E de saneando os tomates, deseo-vos moitísima suerte ca vosa plantación. Que o bo tempo non sea favorable, que suban as temperaturas, por favor, neste mes de julio, por riba dos 27 grados, para poder frenar todo isto. Senón, moi poucos tomates imos a coller. Espero haber chegado a tempo para axudarvos cas vosas tomateiras. E nada máis, coidadevos, coidade das vosas tomateiras, portadevos ben e sede felices.